Grazas á Diputación, á Xunta de Galicia por apostar de novo por este certame que consta como a de Las Palmas e depois o Xavier Coxo por explicará máis por miúdo. O sábado vamos a ter o 7º Serán da Seitura, que bueno, é un evento que ali mantenida atrae moita xente, aunque digamos é unha tradición da xente xa máis maior, por decirlo así, pero hai moita xente nova que se acerca ali a verlo e está moi ben. Está no primer ano que non tendremos a señora Clotilde, que falleceu ainda non hai mal. Por estas fechas, o ano pasado, estivemos a casa e nos estuve ali cantando unhas piezas, xa que non puido acercarse por enfermidade a Manzaneda o día propio. É verdad que vamos votar de menos porque era unha señora, aparte de cantar ben, pois sempre tiña cara de felicidade, sempre tiña unha sonrisa para todo o mundo que falaba con ela, e a verdade é que é unha lástima que xa non a teñamos con nós. Pero bueno, continuaremos co resto de xente que sí que participa neste evento. E despois, centrándonos no do domingo, no da banda de gaitas, pois bueno, no cartel ben que pon a edición número 15, pero bueno, con outros nomes, levamos cerca de 30 anos, ou 30 anos facendo ali o campeonato de gaitas. Cada ano é un pelín máis difícil, porque os pequenos concellos, como todos sabedes, pois as bandas vanse perdendo, porque ao final non hai remuda, a xente xoven ou xa non sigue co tema da banda, e os que estaban pois teñen que ir a traballar fora, entón é moi complicado pois manter unha banda de 15-20 personas. Entón, bueno, pois é un esfuerzo que o Xosé Luis aí tamén participa nel sin desfallecer para conseguir que as bandas chechen a Manzaneda. E, bueno, mentre elas nos respondan e teñamos a axuda de toda a Diputación como da Xunta de Galicia, pois, bueno, nos ponemos o noso gran tarea para que estas citas se sigan celebrando, porque a verdade é que dice a César, hai que verlo como outras cousas. Como nós temos ali o carnaval, outros eventos que hai. Se non o ves, por moito que che conten ou que vexas un reportaje fotográfico tremendo, hai que estar ali, porque a paisaxes son únicas, este fin de semana van dar con tempo, que tamén é unha maravilla, hai que levar gorro porque te vas tostar co sol, de feito queima máis arriba que na playa incluso. É un placer, porque veremos por ali vacas que están ali todo ano pastando ahora no verán, se hai suerte chegarás o mío por ali cerca un pastor que as súas ovellas que tamén botan ali 3 meses, entón, bueno, xuntanse unha serie de condicionantes que fan ese día, pois, moi especial, incluso para a familia, pode ser con críos, non sei, un evento que de verdad o seu é ver, por moito que queiramos contar aquí. Entón, bueno, pois para cerrar agradecer de novo a axuda e a Xosé Luis que organiza todo isto e que la van facendo, bueno, e sin él, pois, seguramente xa non teríamos levar a cá. Gracias a todos. Moitas gracias, amable.